Boa tarde. Creo que aínda non se fixeron citas literarias neste pleno. Debe ser porque aínda non falou o señor Abel Losada, que é o que suele facer. Pero eu se cadra vou a inauguralas. Vou a citar a William Shakespeare e vou a decir algo cheira mal na Deputación de Ourense. Non sabemos se aparece a fantasma do pai ao fillo ou se neste caso se aparece a fantasma do fillo ao pai. Pero que sí que vemos é unha cara dun xeito de facer política que nós queremos desterrar deste país. Eu non entro en determinadas cuestións, pero sí que o que demostra é a utilización que fai o Partido Popular en Ourense das institucións en beneficio propio, a creación de relacións de dependencia, a cadea de favores. Esta é unha cuestión importante, señor Santalices. Algo cheira mal na Deputación de Ourense, algo cheira mal. Xa vemos que o Partido Popular non está disposto a tomar medidas neste asunto que é gravísimo. Gravísimo que se siga en pleno 2016 a utilizar as institucións para prometer postos de traballo, para discriminar as persoas en función de se eres amigo ou non do señor Baltar, ou se teñen que emigrar, se teñen que emigrar a cuestión. Si teñen que emigrar mozos e mozas de Ourense porque non son amigos do señor Baltar ou non lle xuran fidelidade e lealtade. É unha auténtica vergoña. Este señor non pode seguir máis no Partido Popular, non máis de presidente da Diputación. Me vai usted forzar a ter que lle retira a palabra, pero xa lle dúas veces a cuestión. Non lle forzo. Pois a cuestión. Vaya vostede a cuestión. Pois a cuestión, señor presidente, si podo falar? Si, pode falar, como non. Pero a cuestión. Ben, eu entendo que vostede este tema lle poida poñer nervioso. Vou á cuestión.